acontece onte no campo municipal de Barrio. Veamos a Carlos Mourillo preocupado polo andar do primeiro equipo, e supoñemos que tamén estará polo devenir do segundo, porque o Celta B, con este gol de Coen, co gol do Racing de Ferrol en Barreiro, está en postos de descenso ao final desta primeira volta.